Moi boas, benvidos e benvidas unha semana máis a Lume Slot. No vídeo desta semana teremos todo un clásico, un coche que non vai ser o máis rápido ni moito menos, pero sin duda un dos máis bonitos que teremos na parrilla desta canle. O Seat 1430 de Carlos Sainz. Imos pasar xa a primeira sesión, así que eu son Chava e alá que vamos! Mentras imos vendo estas primeiras voltas, falarvos un pouco de que este coche utilizaron no Rally Santa Teresa de 1982 e foi, se non me equivoco, o debut de Carlos Sainz en Rally con este Seat 1430-1800. Imos xa cos tempos, onde nesta primeira sesión marcou unha volta rápida de 9,742 e un tempo total de 1,41. Vamos a ver a segunda sesión, que foi a máis rápida, a ver que tal se desenvolve. Como comentaba antes, este coche non vai ser o máis rápido da clasificación, pero hai que recoñecer que polo carril exterior ainda se deixa apretar un pouco. Se consegue manter este ritmo sen ningunha salida, eu creo que o I-20 de Loeb, que foi o primeiro vídeo do canal, creo que debería pasalo. Estamos a piques de rematar esta segunda sesión polo carril exterior, donde este Seat marcou uns tempos de volta rápida de 9,708 e un tempo total de 1,40. Veremos que tal acaba na tabla total, mentras pasamos a ver unhas voltiñas da primeira sesión polo interior. Bueno, nesta pista, supoño que casi en todas, ¿no? Pero nesta pista todos os coches sufren máis por dentro que por fora, pero este, aparte de sufrir como todos, nese cambio de rasante é o único coche que me toca baixo e notase moitísimo no tempo. Falando de tempos, marcou unha volta rápida de 10 segundos con 587 e un tempo total de 1,51. Vamos ás 10 voltas íntegras polo carril interior. Como vedes, no cambio de rasante que vos digo, a veces ata parece que encalla un pouquichiño, pero aí vai a marcar os seus tempos para a tabla. Innegable que vai un pouco máis rápido que na primeira sesión, pero veremos se consigue manter este ritmo.
consegue manter o ritmo sen ningún susto e acaba facendo uns tempos dunha volta rápida de 10,055, medio segundo máis rápido, e un tempo total de 1,43, meténdose así en novena posición en ambos carriles, como iremos a ver. Sen máis, ímonos despedindo ata o próximo vídeo. Tede boa semana, suscribídevos e darlle like.